vamos a hablar del cocido. Ese cocido dos domingos que fai que os días de inverno fríos, llévense moito bien. Aquí, cando os meus xefes teñen moita morriña de cocido, non fan máis que chamar a Torre de Núñez. El lacón es una de las cosas que yo nunca pude conseguir acá, que yo todavía sigo haciendo mis cocidos. Pero lo que más echamos de menos es el chorizo de cebolla y orella de porco, lo más parecido a costillas de cerdo. Así que bueno, quiero participar en el concurso para ver si me pueden mandar aunque sea lacón con logrelo, para poder disfrutarlo acá en Uruguay. Cocido a mi anais. O xefe gustalle o lacón, as rapazas, os chorizos. Do máis rico pareceme coller unha filloa e meter dentro os poucos garabanzos, un pouco chourizo, a pouca panceta, os poucos grelos e comelo así todo misturado. O normal é que se hai cocido é porque hai moita xente na casa, xa sexan familiares ou amigos, e entón é un pouco como unha festa e é unha das cousas que máis se botan de menos estando fora. Saludos desde Inglaterra a todos os gallegos. Chao. Adiós, tíes, adiós. Nada máis, un pico e bo proveito.